O proxecto europeo Ecodestin engade un punto de parada máis ao seu plan Cruceros Costeros 2019. Pontecesures adírese a este traxecto. Dende GAM Plus consideran a vila como un punto clave nas súas viaxes. Será o punto de retorno dunha ruta fluvial polo río Ulla que parte dende Vilagarcía. Tiñamos un interés especial en que Cesures estuvese dentro deste programa, sobre todo porque é o berce dunha ruta fluvial que comparada con outras zonas de España ou outras zonas de Europa, o sea, é verdad que as rutas fluviales en España, conocidas as do Douro, conocidas en Portugal algunhas, non se mira ao río, sempre estamos de espaldas ao río. Cesures ten todos os aditamentos para que sea unha ruta fluvial que se poida explotar, que se poida dar a conocer, que xa se conoce, pero claro, nunca se había feito algo parecido. Dende o Concello de Pontecesures non dubidaron a hora de unirse a este proxecto. Consideran que a promoción cultural, turística e económica da vila ten que pasar necesariamente por facer visible o río, a súa xente e as súas actividades. Consideramos que esta posta en marcha destes cruceiros costeiros vai a supoñer para Pontecesures un pulo importante a hora de convertir a Pontecesures nese enclave turístico, que sea un enclave turístico accesible, que sea un enclave turístico integrado dentro dunha estrategia de promoción cultural, como ben decía, cultural gastronómica, e de promoción da riqueza patrimonial, da riqueza gastronómica e da riqueza cultural. As viaxes comezarán en abril e faránse máis de 100 travesías. O horario será de 10 da mañán a 6 da tarde e o custo do billete non superará os 25 euros. Para levar a cabo este proxecto, o Concello de Pontecesures realizará 2 reformas no porto, unha para mellorar a fachada fluvial da zona portuaria e outra para construir un novo pantalán de pasaxe.